Bueno, para os que non coñecen o teu proxecto, en 30 segundos podes describir quen es e que fas. Bueno, pois nós estamos ubicados en Galicia. Dentro de Galicia estamos en Rías Baixas e dentro do que é Rías Baixas estamos na subzona Salnés, que é a subzona máis grande de Rías Baixas. Temos tradición vitícola. Xa meus bisabuelos elaboraban viño, meus abuelos tamén, meus pais tamén, pero a zona é moi reciente, é dos anos 1980, o sea, é unha zona, aunque había viñedo antiguamente, pero era un autoconsumo ou un consumo moi local. Entonces a bodega existe realmente desde o 2006, unha bodega familiar onde hai viñedo propio, donde hai viñedo alquilado, donde hai viñedo de uva a viticultores aos cales lle compramos, non? Ao final, Rías Baixas é unha zona con moitísimo minifundio, entonces é moito arraigo ao suelo, entonces tampouco non cabe outra posibilidad, salvo que teñas as viñas por herencia ou que, vamos, que seas capitalista. Claro, porque no é o caso, mercar entonces terras é complicadísimo. É moi complicado porque o solo aquí é moi caro. Entonces, ao final, aparte hai pouco e é caro. Canto custa unha hectárea? Sí, home, Canto pode custar? Depende un pouco de a zona, pero, por exemplo, donde nós estamos ubicados, que estamos en Castrelo, que é unha parroquia que pertenece a Cambados, dentro da provincia de Pontevedra, na nosa zona, que estamos aquí na costa, tamén pode ser un pouco pola influencia turística e demais, unha hectárea aquí na nosa zona ronda entre os 250.000 aos 350.000 a hectárea de viñedo plantado. Bosque, que nós compramos bosque, solicitamos cambio de cultivo, estamos plantando, unha hectárea de bosque pode en torno a 60, como moi económico, 60.000 euros a hectárea, hasta 160.000 euros a hectárea. Claro, e iso é moi complicado tamén, porque é bosque de que? De eucalipto, de pino? De eucalipto, de eucalipto. Bueno, non é que sea moi complicado porque realmente eu creo que hai unha tendencia un pouco a erradicar o cultivo de eucalipto porque é unha especie invasora, entonces en principio non hai ningún problema de que compres bosque de eucalipto e plantes viñedo. Vale. E logo, bueno, quixen falar tamén un pouco sobre a túa filosofía de facer viño. Como te describes como en canto á túa filosofía? Nós aquí a nosa forma de traballar é respetar ao máximo, ser o máis respetuosos posibles. Esa é a nosa filosofía, facer unha viticultura mellor posible, se pode ser natural, genial, se non ecológica, e se non, pois, convencional, pero de máximo respeto. Nós ahora mismo en viticultura estamos a facendo unha viticultura convencional de máximo respeto e todo o novo que estamos plantando vai entre, digamos que, entre o biodinámico e ecológico. Pois tiramos o 500, bueno, que bailamos aí entre o biodinámico e o ecológico en todas as plantacións novas que fixemos. En nunha plantación vella que vai para un viño que se chama o Sebal, facemos tamén a mesma viticultura desde o 2014. A nosa idea é facer a mellor viticultura posible, vamos a ver hasta onde podemos chegar. En definitiva, nós non utilizamos nin levaduras, nin ningún produto enológico, simplemente sí. Bentonita, e non en todos os viños, filtros de placas, e non, sempre de desbaste, o sea, aberta, simplemente de limpieza, e non en todos os viños, sulfuroso, e non en todos os viños. O sea, son Claro. os tres produtos que utilizamos en bodega. Entonces, a nosa filosofía é ser o máis respetuoso posible. Chámese natural, non tal. Nós contamos o que facemos na nosa casa. E logo como, por exemplo, porque en Rías Baixas, pois, a chuvia, non? É o factor máis destacábel, digamos, do clima, do tempo, do mundo natural. Como navegas, pois, os tratamentos? Porque eu entendo que non podes evitar por completo tratar a viña en Rías Baixas, porque a presión do mildiu, por exemplo, é tan alto. Como navegas iso, o equilibrio entre ter colleita e traballar o máis natural posible? Pois es un pouco que comentaba, que é difícil. Nós, xa che digo, no novo levámoslo desa maneira, entre o biodinámico e o ecológico, as plantas, o sea, esa outra viña. Despois no resto facemos convencional. Entonces, como levamos? Pois con moito traballo e con paciencia e con, sobre todo na nova, en esta que é a nosa planta piloto desde o 2014, conscientes de que vamos a perder cosecha. Cal é a nosa meta? Pois perder o menos posible. Si perdendo o menos posible é viable, pois eso será o futuro. E si non, pois daremos un paso atrás e iremos ao convencional de máximo respeto, que é o que facemos nas anteriores. O sea, realmente o que buscamos é ser o máis respetuoso posible, pero tamén o equilibrio, porque por moi natural que seas, se ti estás machacando a viña con cobre con 40 máis de sulfato, pois tampouco non creo que sea o máis natural. Que é o natural? O sea, entonces, o importante é ser o máis respetuoso posible e buscar o equilibrio. Non por dar 40 máis de sulfato de cobre me considero máis natural, porque ao final que sabes que será mellor tomar un antibiótico ou tomar 40 frenadoles? Sabes? Habría que velo. Me gustaría sabelo. E logo ti crees que vas contra o corrente nos Rías Baixas ou que a xente vai como a ti? A presión mundial de venta de, por exemplo, dos fitosanitarios empuxa moito. E despois a presión de que temos de medio aquí é inmensa. Entonces eu entendo a xente que non mire nin para atrás, sabes? Que colla, trate por sistema e listo. Defendo eso? No, por supuesto. Eh, pero podo chegar a entendelo, sabes? Todo eso é un problema, é que a viticultura é complementaria, porque cando un ten outro traballo e isto sea como un complemento, nunca vai esforzarse tanto a facelo mellor. E para min esa é a parte negativa. Pero tampouco non hai un remedio a eso. Probablemente os cambios, bueno, de generacións leven a que a xente sea máis respetuosa e despois creo que o que debería tomar medidas aí serían os consellos reguladores ou quen sexa, de exigir non añadir certos produtos e non tratar non pasarse de certos tratamientos, entendes? Moitas veces a xente pois fala do xabre, do granito descomposto e tal, os chans, pero si podes definir nunhas palabras pois as diferenzas cales son entre as subzonas das Rías Baixas, entre o Salnés, Rosal, Condado. Eu creo que máis que a diferencia en suelos, porque eu creo que basicamente as Rías Baixas o grueso son suelos de granito, máis que diferencia en suelos é a diferencia máis ben climatológica, porque, por exemplo, o Salnés son climas máis moderados, e son viños normalmente con menos grado alcohólico, con máis acidez, un pouco hacia o Condado, o Rosal, xa son viños con menos grado alcohólico, un puntiño máis de acidez, a expresión é moi diferente, o sea, os viños de Salnés suelen ser viños máis de fruta verde, máis cítricos, e os viños de o sur suelen ser máis opulentos e despois suelen ser máis florales. É un pouco a expresión debido máis ben a clima que a suelo, desde o meu punto de vista. Logo, bueno, en Galiza en xeral, porque ti traballas en Ribeira Sacra, tes un proxecto en Ribeira Sacra, tes un proxecto en Valdeorras, por que decidiches saír da casa, digamos? Bueno, pois mira, fácil, no caso de Ribeira Sacra, nós, eso, aquí en Rías Baixas dimos a bodega de alta no 2006, eu fixen viticultura e enología, e aparte, pois é a miña pasión, non? Este mundo é unha, para min é unha pasión, non é o meu traballo. Resulta que despois de ser a miña pasión é o meu traballo, pero por encima está a pasión. Entonces todo eso me levou a Ribeira Sacra porque eu nunca elaborara un tinto. O noso primeiro tinto que elaboramos aquí en Rías Baixas foi no 2013. Entonces, pois, nada, a través dun amigo cheguei a Ribeira Sacra no 2010 e alí elaborei un tinto e por eso bueno, dentro podría ser Ribeiro, podría ser Monterrei ou podría ser Valdeorras. Min creo que Ribeira Sacra en tintos ten magia e creo que Son uns tintos dentro de que é unha zona máis cálida, pero siguen sendo super frescos, eh? Probablemente xunto con Ribeiro para min son as zonas de tinto de Galicia. Chegamos a Valdeorras pois porque aí como para min hai dúas variedades en Galicia que para min son as reinas, que é o albariño e o godello. E son dous contrastes super bonitos, porque o albariño para min é unha variedade con tensión, energía, juventud, electricidade, e a godello é todo o contrario. É unha variedade elegante, sutil, moi opulenta, sabes? Son dous contrastes moi chulos. Entonces por aí chegamos a Valdeorras, non? Porque bueno, considero que é unha variedade super interesante, con moita complejidade, me chama a atención, entonces pois queríamos elaborar un godello, e para min, desde o noso punto de vista, a mellor zona é Valdeorras. E logo, bueno, paréceme que ti es unha persoa bastante inquieta, ¿no? Porque sempre estás buscando a próxima cousa, como aprender, como pois desarrollar Godello en Valdeorras, Mencía en Ribeira Sacra, Albariño. Cal é o próximo reto para ti persoalmente, Xurxo? Ahora mismo non hai nada na cabeza, as cousas surgen e non pensamos en que vamos a facer, é máis son cousas máis espontáneas, así que vamos a sacar un tinto, pois por exemplo, dos tintos que temos aquí en Rías Baixas, son tintos con crianza, en madeira e demais, largas, e ahora este ano, por exemplo, como novedad, vamos a sacar un tinto máis como máis divertido, máis juvenil, máis de glu glu, que sacaremos en maio, así, unha crianza moi corta en un tino de roble francés, estuvo en inox, realizou maloláctica inox e ahora vamos a dar un paso, pois depende, vamos por cata, pero non máis de 3 meses seguro. Pois de feito íache preguntar como ves o futuro dos tintos, porque ata agora pois estiveches ti, estivo Rodri Méndez, Atis, Ocho Pomares, bueno, algúns outros, non? Como Sí, ves? sí, Chicho, Vai Pedreronga. expandindo o universo dos tintos de Rías Baixas? Sí, eu creo que sí, o sea, eu creo, defendo totalmente o sector de tintos na nosa zona. Eu creo que son tintos, ademais, que son un pouco a tendencia a nivel mundial de buscar viños máis fáciles de beber, máis ágiles, máis versátiles, máis divertidos, con menos grado alcohólico, e todo eso, por suerte, o temos nós na nosa zona, pois por suelo, por clima, eh? Entonces, eu estou totalmente convencido que hai futuro nos nosos tintos, sin duda, eso, pero vamos, impepinable. E logo o futuro das Rías Baixas, onde ves as Rías Baixas en 10, 20 anos? <laughs> Pois non o sei, non o sei. As Rías Baixas como zona ou como DO? Boa pregunta. Boa pregunta. E resposta moi galega, eh? <laughs> No, Contestar a ver, cunha pregunta. <laughs> Como a vexo, eu como DO me gustaría que fora máis aberta. Sí. Me gustaría que houbera moita máis tolerancia, que houbera máis, digamos, que abrira un pouquiño a novas elaboracións, a novos viños e demais. En general, como vexo Rías Baixas dentro de 20 anos? Eu creo que ben, eu creo que hai base, creo que hai futuro, creo que hai calidad, a pesar de que habrá altos e baixos, eu creo que vai a coller consistencia e o que un pouco que te comentaba antes, que a zona en sí é desconocida a nivel mundial, porque tamén é reciente, o sea, non é que sea desconocida porque estuvo aí abandonada, no, pois porque é reciente realmente. O sea, estamos falando de anos 80, pois, 40, 20, 45, 44 anos, o sea, non podemos falar de o que é Ribeiro ou Rioja ou Jerez, non hai historia. Entonces, eu creo que todo o que vai a pasar vai ser positivo e hacia arriba, sabes? Moi ben. Bueno, como estamos chegando ao final, imos coa ronda lóstrego, vale? Que quero que contestes no xeito máis curto posible, vale? E xa seguimos a seguinte pregunta. Así que tres, dos, unha. Describe Galicia en tres palabras. Home, en tres palabras, pois fantástica, é un paraíso. Maravillosa. Un viño que che cambiou a vida. Un viño sería pouco xusto nese sentido, pero viños que me emocionaron, por exemplo, un Pazo Señorans 2001, que me pareceu impresionante, e un Marcial Dorado tamén. O mellor palabra en galego. Carallo. <laughs> Un viño galego que non sexa o teu. Por exemplo, a mí me encanta o Ferreiro Cepas Vellas moitísimo. O mellor rincón de Rías Baixas para ti. No que vivo, por suerte. Pois me encanta Cambados, me encanta o Grove, me encanta Sanxenxo, me encanta Playa de Lanzada, me encanta Finisterra, me encanta... Son enamorado de Galicia. Por que a xente debe coñecer o viño galego en xeral? Pois porque realmente é maravilloso. É un viño en xeral, é un viño fresco, de moita calidad, que representa a zona. Sabes? Eu creo que hai que probalo, sí ou sí. Bueno, moi ben. Feito, xa está, remata a ronda lóstrego. Pois moitas grazas, Xurxo, por A ti, a ti, dedicar a un rato ti. de falar comigo e eso. Eu encantado de falar contigo, agradecido de brindarme esta oportunidade e con ganas de verte por aquí ou por aí. Eso é, grazas.